alumnado do IES Félix Muriel de Rianxo. Son Gabriela Camaño Piñeiro e deixolles con Eloi Magariños. Moitas gracias, Gabriela. Bos días a todos, bos días a vostedes tamén, señoras e señores. Estaremos como todos os días hasta as 2 menos 10 da tarde, pero se comparten dese proxecto de Premios José Hermida, pois esta radio escolar connosco, os alumnos están 9, pero os que se dedican, sobre todo, ao tema da radio, non? De facer radio escolar, non? Están 9, non sou a ningún, pero están 9. Santiago, que tal? Ben, a verdade. Ben, a verdade ben? Sí, bueno. Pois aquí estarán con nosco e tamén temos, pois para saludar neste momento de radio, temos tamén o vosso alcalde, a Julián Bustelo. Cantos conocedes a Julián Bustelo? Ti si conócelo? Iván, conócelo? Sí, bueno. Señor Bustelo, moi bons días. ¿Qué tal, Rodríguez? Iván aquí ten dudas si lo conoce o non lo conoce. É unha persona xoven de barba. No sé si é bo ou é malo, non? Pero significa que non ten moito que me contar, entón, bueno, eso é positivo. Bueno, señor Bustelo, temos aquí a este alumnado, preguntámoslle aí un pouquiño, porque tamén outros colexios estáse demandando pois profesorado. Como vai ese tema, señor Bustelo? Bueno, pues efectivamente non vai, ese é o problema, non? Que ano tras ano, pois atopámonos co mesmo problema no comezo do curso escolar. Este ano, ademais, aquí teñen con situacións complexas nas que non se autorizaron os desdobles que se solicitaron ou non na medida na que se solicitaron, porque eran distintas concentracións por parte dos pais, nais, profesorado dos centros, e incluso unha marcha, unha manifestación conxunta de toda a comunidade educativa, non? Entón, bueno, eso xa denota como está